Un agasallo tanto para los oídos como para vista. Un agasallo para todos, que... porque é unha das formacións que está tendo máis éxito a nivel internacional e segue a ser moi querida aquí entre os galegos. E deixanos con un tema que se chama Terra. Un aplauso, Luanda Lubre. Thank you.
como vento que pequea herba, guardando segredos, dos confins da terra. Somos como as pedras que o tempo moldea, envoltas nas neguas, dos confins da terra. Somos como lume que da luz nas terras e as perdas conciencias, dos confins da terra. Fantásticos, Luar Nalubre, Bo Nadal. Moitas gracias por estar connosco. Gracias.